Ao momento de decidir montar esta tenda, quixemos dar tamén un color de economía social, e esta non é unha tenda privada, é unha cooperativa de traballo asociado. Bueno, a nosa tenda é unha tenda de produtos de orixen responsable. Adoitamos preferir os granéis para evitar embalaxes innecesarios. Traballamos produtos de alimentación fresco, pero tamén de hixiene. E despois de horta procuramos traer de canto máis perto a produción posible para reforzar de alguna maneira o tecido social e económico de proximidade, ao mesmo tempo que evitamos unha pegada xuxa cos transportes longos. Tamén traballamos produtos para xente que teñen algunhas sensibilidades alimentarias ou dermatolóxicas e condicionan os consumos que van facer. E queríamos poñer unha alternativa responsable máis próxima ao consumidor, facilitarlle un consumo reflexionado, un consumo de produtos que foran respetuosos co produtor, co medio ambiente e co consumidor. Nos parecía que había poucas alternativas para esta maneira de consumir e decidimos poñer cerca do consumidor unha alternativa deste tipo, ao mesmo tempo que cumplía as nosas inquedanzas sociais, económicas. O maior desafío é que hai unha lousa moi grande que ven dada polo marketing, pola bola de neve social e cultural e económica que lanza ao consumidor hacia un consumo non consciente, un consumo abocado hacia os produtos dos que se fai propaganda, dos que máis abundan nos lineais das grandes superficies, que están máis cerca da súa man, que os cega moitas veces e non lles permite reflexionar. Entón, o principal desafío é romper esta cadea de inconsciencia. E iso implica para nós tamén unha pequena labor de concienciación, de sensibilización e incluso docente sobre produtos que non son habituais na cesta de moitos consumidores. Na política dos embalaxes dos produtos que ofrecemos ao cliente é prescindir o máis posible das embalaxes. De feito, traballamos preferiblemente produtos a granel, menos en casos concretos que iso é inviable, por exemplo, en produtos sin gluten, pois para que non haiba contaminación teñen que vir envasados con un bo peche. Do resto procuramos facilitar o consumo, ofrecer a maior cantidad posible de produtos a granel. Procuramos envases de cristal reciclado, ou senón que sean saquiñas de papel. Sempre saquiñas de papel ou caixas recicladas de produtos, e que se é necesario algo impermeable, dispoñemos para ofrecer tamén de balde sacas que son biodegradables e cando pase un ano e medio se van a desfacer. O argumento de que o orgánico é demasiado caro non é un argumento espontáneo, tamén é un argumento elaborado polos grandes mecanismos de produción industrial, porque sí, realmente podemos encontrar calquera produto nunha gran superficie moi barato, pero que ingredientes ten? Ten os ingredientes adecuados? De que forma foi elaborado? Foi elaborado respetando as condicións laborais do produtor? De que maneira se obtiveron os ingredientes? De maneira saludable, respetuosa co medio ambiente ou con fitosanitarios malos para a saúde? De onde ven? Temos unha pegada de carbono inmensa ou non? Todos estes custes, os custes sociais, económicos, en saúde, que está producindo este produto de baixo precio,
non se reflicte no seu custe na caixa, reflíctese no medio ambiente, no tecido social, na precariedade, na saúde en general, non están reflectidas nese ticket. Se somos conscientes e respetuosos á hora de elaborar a nosa compra, facemos unha listaxe de produtos que precisamos, non mercamos o que non é necesario, equilibramos o noso consumo. Entón, desa maneira, se pensamos así, unha forma moi grande de consumir en orgánico, porque estamos facilitando un medio de vida a un produtor que cobra un precio xusto por un traballo digno. Estamos fortalecendo o tecido social de proximidade, co cual estamos dando un futuro aos nosos fillos. Estamos respetando a terra, co cual estamos evitando moitas catástrofes universales, ao mesmo tempo que nos estamos procurando a nosa saúde, estamos aforrando en farmacopea. Entonces é moi elástico decir que é un produto caro, é ao final, botando todas as contas, un produto moi barato. Ben? Bien.